Moi bons días a todos. Comenzamos a rolda de prensa do Consello da Xunta Extraordinario que acabamos de finalizar co obxectivo de aprobar as contas anuais para o ano 2022 e tamén a lei de acompañamento que presentaremos de forma simultánea a lei de orzamentos do próximo ano. É unha reunión extraordinaria, polo tanto, unha reunión monográfica. Como comprenderán, en circunstancias normais sería Valeriano Martínez García o que presentase as contas no Consello da Xunta. Isto non pode ser, por tanto, imos o novo Consello de Facenda e máis eu a presentar as contas do ano 2022. É certo que estes orzamentos levan a pegada do anterior conselleiro, realmente son os orzamentos do anterior conselleiro do seu equipo, estaban finalizados. Solamente había que facer algúns axustes nas cuantías finais asignadas tanto no presuposto de gastos como no presuposto de ingresos. O certo e verdade é que son as contas que tiñamos preparadas antes do mércores pasado. Son, en definitiva, as contas de Valeriano Martínez e o seu equipo. Como o seu equipo está aquí, unha parte moi importante do seu equipo, o responsable directo da elaboración do anteproxecto de presupostos era ata fai uns días o director xeral de presupostos, que agora é o novo conselleiro de Facenda. Hai unha continuidade que nos permite presentar as mesmas contas que tiñamos elaboradas para ser remitidas ao Parlamento de Galicia. Imos a ser fieis en consecuencia ao rigor e ao compromiso que mantivemos durante estes últimos 13 anos e imos tamén a rendir un último homenaxe o anterior conselleiro de Facenda. Hoxe damos o visto prace, polo tanto, o proxecto de lei de orzamentos para o ano 22 e irá acompañado do correspondente proxecto de lei de medidas fiscais e administrativas que entrarán na Cámara o día 20 de outubro conforme o previsto. O Consello de Facenda e Administracións Públicas darálle amplia resposta ao contido e alcance das contas. Gustaríame simplemente subliñar 6 ou 7 puntos que creo que poden ser de interese. En primeiro lugar, aprobamos os orzamentos en tempo e forma. A pesares de todas as dificultades emocionais, a pesares de todos os problemas que conlevaron estas contas chegan no tempo que estaba previsto e entrarán no Parlamento nos prazos legalmente establecidos e entrarán en vigor o 1 de xaneiro do ano 2022. Volvemos a constatar, polo tanto, o que en Galicia é habitual, en outros lugares é excepcional. Como ven sendo habitual en Galicia, é posible que as contas se presenten porque hai unha estabilidade política e institucional. E como ven sendo habitual, non nos debemos ao compromiso de mellorar a economía e os servizos públicos. Non solamente intentamos falar de economía. A nosa economía, desde o punto de vista presupuestario, basicamente é que os servizos públicos funcionan para que a economía non teña unha rémora no mal funcionamento da sanidade, na educación, nos servizos sociais. E como ven sendo habitual, a normalidade facilita a política útil. E a política útil é a política que concreta resultados. E os resultados veñen como consecuencia de medidas concretas, non de grandes discursos, senón de números, de datos e de obxectivos cuantificables. En segundo lugar, estas contas que presentamos e que entrarán en vigor o 1 de xaneiro teñen un obxectivo. Unha vez en vías de superación da crise sanitaria, entendemos que debemos de pasar hacia a reactivación e a recuperación da economía das familias e das empresas. Presentamos, por lo tanto, unhas contas que supoñen o maior orzamento da historia de Galicia, cun reforzo sin precedentes no gasto social e no investimento productivo, cun menor gasto en xuros e cunha nova baixada de impostos que estará vixente durante a legislatura. O cadro macroeconómico que presentará o Consello de Facenda e que o Goberno lle deu visto prace é un cuadro macroeconómico realista e prudente. Non queremos abonarnos o triunfalismo, preferimos optar polo sentidiño que deu un moi bo resultado tanto na crise sanitaria e esperemos que tamén na reactivación. Tras 5 anos de forte crecemento,
ininterrumpido, chegou a pandemia e tivemos que no ano 20 e no ano 21 ter unha desaceleración clarísima da economía e agora creemos que é factible que neste ano 2021 o PIB teña un crecemento do 6%, subindo medio punto sobre a previsión inicial e repetir o mesmo incremento do 6% para o ano 2022. No que se refire ao paro, a taxa de paro que prevemos no cuadro macroeconómico para o ano 2022 estará no 11,7%. E tamén quixera lembrar que as actuais contas son unhos orzamentos excepcionais como xa dixemos na súa aprobación. Recordan que as contas do ano 21 tuveron un incremento como consecuencia do fondo COVID, por lo tanto son unhas contas excepcionais, extraordinarias, non consolidables, e, por conseguinte, non se replican nas contas do ano 2022. O ano 2022 é sobre o presuposto consolidado do ano 2021, non sobre os fondos que tiñamos no ano 21 e que non teremos no ano 22. A terceira referencia que quixera trasladarlles é que imos a seguir aplicando un modelo propio. Non vamos a copiar o modelo da Administración Xeral do Estado, quedou acreditado que non é un modelo que funcione, nin é un modelo que se cumpla, nin en ingresos, nin en gastos, nin en déficit, nin en paro. Por tanto, o modelo que Galicia ven aplicando nos últimos anos é o modelo que vamos a implementar tamén no próximo ano. Un modelo que pasa por máis investimentos, por menor deuda e por menores impostos. No que se refire ao investimento, este ano tuvemos un investimento histórico con 2.500 millóns de euros no ano 21. Pois ben, no ano 2022 vamos a consolidar outros 2.500 millóns de euros máis, co cual no período 21-22 teremos un investimento de 5.000 millóns de euros. 2.500 deste ano e algo máis de 2.500 o próximo ano 2022. É un modelo de menos débeda, porque queremos seguir mantendo o control da débeda. E isto significa aforros. Con menor débeda, menor xuros, menor gasto en intereses. E ese menor gasto en interese querémoslo adicalo a disminución de impostos. E a terceira cuestión, como digo, é un modelo de menos impostos, que xa está anunciado no programa electoral que deu lugar ás eleccións, ratificado polo electorado nas eleccións do mes de xullo do ano 2020 e que xa levamos adiantado durante os últimos meses e que supón unha rebaixa fiscal no imposto das rentas persoas físicas, no imposto de transmisións patrimoniais e no imposto de patrimonio. Somos plenamente conscientes de que o horizonte económico presenta incertezas e obstáculos e que moitas familias miran con preocupación xustificada o escenario. Se os galegos padecen as subas indiscriminadas e constantes na factura da luz ou na factura dos combustibles, se os galegos, igual que o resto dos españois, teñen un imposto o máis inxusto, que é un incremento histórico do imposto de precios ao consumo, do IPC, o máis alto dos últimos 13 anos, dende o ano 2008, e se os galegos son interpelados por anuncios do goberno que aínda amenazan con peaxes en autovías, con retraso da idade de xubilación ou unha hipotética subida de máis de 10 impostos, dende logo, Galicia non se vai a converter en parte do problema do incremento indiscriminado de impostos autonómicos. Pensamos que no ámbito das nosas responsabilidades imos a intentar facilitar chegar a fin de mes e por iso estamos convencidos de que unha baixada prudente de impostos facilita chegar a fin de mes e tamén facilita pagar o incremento de impostos estatais desde o IPC, o prezo da luz, o prezo dos combustibles e outros impostos que se están manifestando e anunciando prácticamente cada semana. A cuarta cuestión que quería trasladarlles e que xa foi avanzada é que estamos ante o maior orzamento da historia de Galicia. 11.627 millóns de euros é o presuposto total das contas 2022. O obxectivo con estes maiores recursos é consolidar a recuperación económica, superar os niveis de riqueza prepandémica e atender as necesidades das familias e dos sectores productivos. A quinta idea. A única partida que baixa dos presupostos é o gasto en xuros, no interese da débeda.
Por tanto, o presuposto, como diría Valeriano Martínez, manexa un crecemento san. Un crecemento san que se acredita, entre outras cousas, na menor gasto en xuros da débeda pública. Imos a dedicar 74 millóns de euros a pagar toda a débeda pública histórica da comunidade autónoma. Isto é posible porque Galicia é a comunidade que menos incrementou a súa débeda dende o ano 2008. E o único capítulo de gasto que baixa, de novo, é o dos xuros da débeda. Se reduce un 25%. Por tanto, o próximo ano pagaremos 25 millóns de euros menos por intereses da débeda pública do que pagamos este ano 2021. En segundo lugar, os gastos de personal chegan a 4.327 millóns de euros, que dá soporte ao incremento do 2% acordado na Lei de Presupostos do Estado, máis todos os compromisos e pactos sindicais de carreira administrativa, carreira sanitaria, sexenios, etc. E mantemos o control do gasto corrente, que medra 3 veces menos que os gastos de capital. A sexta idea, imos a reforzar o investimento. Para recuperar Galicia, temos que deixar algo máis de diñeiro no peto das familias e investir moito para producir moito emprego e, con máis emprego, incrementar a recaudación, que, aínda que sexa con menos impostos, a recaudación neta final será superior. Os orzamentos vixentes, ano 21, aumentamos un 53% os gastos de capital, chegando a 2.500 millóns de euros. Pois ben, a pesar de que non hai fondo COVID, no ano 22 volveremos a superar os 2.500 millóns de euros de transferencias de capital, totalizando así en 2 anos máis de 5.000 millóns de euros de investimentos. Como penúltima idea, volven a ser os presupostos de maior gasto social da historia da comunidade autónoma. Adicamos 8.660 millóns de euros a gasto social, o que supón un incremento de 610 millóns de euros. Reforzamos con 269 millóns de euros a sanidade, con 179 millóns de euros a educación, con 126 millóns de euros máis as políticas sociais e reforzamos con 37 millóns de euros máis o emprego. Por tanto, de cada 10 euros de orzamento, máis de 7 se aplican a financiar o incremento do gasto social na comunidade autónoma, que chega a 8.660 millóns de euros. Son datos o suficientemente elocuentes para non ser ignorados. Recordarán os clásicos desta rolda de prensa que hubo anos que o presuposto da Xunta de Galicia era pouco máis de 8.000 millóns de euros. Hoxe imos a investir en gasto social, só en gasto social, 8.660 millóns de euros. Máis que a totalidade de algún ano no conxunto dos orzamentos da comunidade autónoma. E, por último, lles decía que volvemos a baixar os impostos. É un compromiso que imos adoptando en función da situación económica e en función das capacidades que temos de pedirlle menor esforzo aos cidadáns, ás familias. Aprobamos un paquete de medidas fiscais para baixar os novos impostos, de novo os impostos, como decía, imposto a rentas persoas físicas, imposto de transmisións patrimoniais e imposto de patrimonio. No orzamento galego para o ano 22 rebaixamos de novo, xa o fixemos no ano 2016, a tarifa autonómica do IRPF para rentas medias e baixas, o que significa que o 90% das familias dos contribuíntes galegos pagarán menos no imposto das rentas persoas físicas que viñan pagando nos últimos anos. En segundo lugar, baixamos o imposto de transmisións patrimoniais. Mantemos o tipo reducido do 3 e do 7%, como viñamos mantendo para as familias numerosas, para mercar vivenda en lugares rurais, etc. Se manteñen, polo tanto, os tipos superreducidos e o tipo normal baixa do 10 ao 9%. Baixa, por tanto, para todas as transaccións patrimoniais na comunidade autónoma o imposto de transmisións patrimoniais. E no imposto de patrimonio non baixamos o mínimo exento, pero baixamos un 25% a cota. A nosa intención é que este tributo siga baixando de forma progresiva, si a situación económica o permite durante a legislatura.
O obxectivo que temos co imposto de patrimonio foi o que anunciamos durante a campaña electoral, no programa electoral e tamén durante estes meses. O obxectivo é ir adaptando o imposto de patrimonio ao entorno da Unión Europea, onde este imposto de patrimonio é un imposto prácticamente inexistente. En o imposto de sucesións mantemos as rebaixas para que Galicia siga sendo dentro das comunidades autónomas con menor tratamento fiscal para as herdanzas ás familias. O 99,9% das familias galegas non pagan o imposto de sucesións dende o ano 2016. En consecuencia, finalizo, a Xunta ven de aprobar o proxecto de orzamentos do ano 22, que rompen un teito, son os máis altos da historia, para intentar reactivar a economía, que non hipotecan o futuro, dado que reducen ao máximo histórico os intereses da débeda pública, que garanten como nunca os servicios públicos, porque nunca antes invertíramos tanto na sanidade, na educación ou nas políticas sociais, e que non entorpecen a recuperación das familias e que, de algún xeito, axudan a pagar o incremento de impostos que neste momento están soportando as familias, rebaixando os impostos que dependen da comunidade autónoma galega. Os orzamentos, en fin, son o da recuperación. O da recuperación de Galicia, e cando falamos de recuperación de Galicia, falamos da recuperación das familias galegas, falamos da recuperación dos galegos e das galegas, é dicir, das persoas. É o presuposto que busca, en consecuencia, dar mellores servicios públicos ás persoas e pedirlle un menor esforzo fiscal ás persoas. Creemos que así podemos recuperar mellor economía que cun incremento indiscriminado e intenso de impostos e cun incremento exponencial da débeda pública e do déficit público. Isto é todo. O Conselleiro de Facenda ten toda a información que lle vai a pasar a continuación. Moitísimas grazas. Grazas, presidente. Bo día a todos. Como dicía o presidente, acabamos hoxe de aprobar o proxecto de lei de orzamentos para o exercicio 22 e tamén o proxecto de lei de medidas fiscais e administrativas que o acompaña. Antes de explicar os orzamentos para o vindeiro exercicio, quixera salientar que se trata dunhas contas nas que o equipo de Facenda e eu mismo como director de orzamentos traballamos da man de Valeriano Martínez, xa dende o mes de xuño. E que este traballo de equipo foi dirixido por ele ata hai uns días. Deste xeito, quixera salientar de maneira especial que este proxecto é o derradeiro dos moitos servicios públicos que Valeriano prestou a Galicia. Estas contas tivemos que culminalas desgraciadamente sen el, pero todo o equipo que traballou sen descanso para a entrega deste traballo en tempo e forma como homenaxe ao conselleiro finado. Tamén quixera aproveitar esta presentación para agradecer as numerosas mostras de agarimo recibidas nos últimos días. Xa entrando na aprobación dos orzamentos, compre salientar que o Goberno galego presenta un ano máis en tempo e forma as súas contas. Con esta aprobación en prazo e pendentes de tramitación parlamentaria, o obxectivo é que os novos orzamentos entren en vigor o vindeiro 1 de xaneiro do ano 22. Unhas contas que ascenden a 11.627 millóns de euros, o que nos permite acadar o maior orzamento da historia de Galicia, 56 millóns de euros por enriba do teito de gasto aprobado o pasado mes de agosto, como logo explicarei. Son unhas contas que recollen o maior gasto social da historia, o maior reforzo en investimento, novas rebaixas de impostos, como acaba de describir o presidente, cun menor gasto en xuros, cunha previsión de crecemento prudente que nos permitirá pasar da reactivación económica á recuperación e con máis recursos propios que nos devolve a senda do crecemento san anterior á pandemia. Tamén aprobamos o proxecto de lei de medidas administrativas e tributarias que acompaña os orzamentos, que inclúe novas rebaixas de impostos que complementan e reforzan as xa vixentes e que complementan tamén o ton expansivo da política fiscal que debe ter nestes exercicios para apoiar
unha senda firme de crecemento, que pode facerse, como ben saben, expandindo o gasto, pero tamén reducindo o ingreso e aumentando a renda disponible das familias. Comezamos co cadro macro. Aprobamos un cadro macro prudente, ten unha breve modificación respecto ao que tiñamos vixente no pasado verán, que é a mellora da previsión de peche que estima o IGE sobre o cerramento do exercicio 2021. Ata un 6%. Aínda que existen algunhas incertezas, existe consenso de que o peor da crise ha pasado e que temos a reactivación de Galicia consolidada neste ano e que poderá pasar a ser unha recuperación económica o vindeiro. A reactivación, se consolida este ano e que pasará a ser unha recuperación económica o vindeiro exercicio. Tras 5 anos de forte crecemento, no ano 20 a pandemia provocou unha caída abrupta do PIB, como saben, aínda que menor que España. Pero co ritmo de crecemento deste exercicio previsto e para o seguinte, e de acordo coas previsións do propio IGE, pasaremos a recuperar o nivel de riqueza e do PIB, por tanto, prepandémico no primeiro semestre do exercicio 22. Desta forma, prevemos un crecemento de PIB sostido no 6% tanto este ano como o vindeiro. A igual que nas contas vixentes, gran parte do crecemento para o 22 será posible en boa medida polo importante esforzo público con este orzamento, especialmente no que atinxe ao investimento productivo. Queremos recuperar canto antes todo o retrocedido pola pandemia. Así, a formación bruta de capital terá un importante crecemento cunha chega do 8,1%, como ven aí, ao PIB. E a evolución das exportacións aportará ata 2 díxitos, crecendo ata un 10%. En canto ao mercado de traballo, igualmente, tras a brusca caída, como non podía ser de outro xeito, pola pandemia, no exercicio 20, se está a recuperarse no 21 e no 22. E como poden ver, ollar no propio cadro, os postos de traballo a tempo completo estímanse que medren un 5,4 neste exercicio 21 e un 3,1 no 22, superando a caída do 8% do ano 20 o ano da pandemia. Isto permitirá rebaixar ata o 11,7% a taxa media de paro no vindeiro exercicio 22. Un ano máis, como ven sendo habitual, non só estas contas teñen o respaldo do Goberno galego e da nosa autoridade estatística, senón que a Autoridade Independente de Responsabilidade Fiscal ven de calificalas como prudentes. No que refire aos ingresos, a pola dos ingresos ten unha serie de peculiaridades. A primeira, que tamén xa indicada polo presidente anteriormente, no vindeiro exercicio non existirá financiamento extraordinario polo COVID. Polo tanto, os fondos extraordinarios e non consolidables COVID deixan de operar no orzamento. A efectos comparativos, imos realizar unha comparación entre un orzamento 21 sen estes fondos extraordinarios, que non eran consolidables, como acabo de dicir, e o orzamento do exercicio 22. Eran, en total, se lembran, o total de fondos extraordinarios 685 millóns de euros. A segunda é moi importante, incorporamos os 211 millóns de euros da sentencia polo IBE non satisfeito no ano 17. Quisera lembrar aquí que Galicia foi a primeira comunidade autónoma en alertar deste problema, esgotamos todas as canles de diálogo e negociación co Goberno central en aras da lealtade institucional e que nos vimos obrigados a acudir aos tribunais en defensa dos intereses xerais de Galicia. Os tribunais deronnos a razón xunto con Castela e León e por iso estes recursos constitúen un ingreso certo para Galicia nos vindeiros orzamentos do 22. Se temos en conta que en 22 non contaremos cos ingresos extraordinarios non consolidables, os ingresos non financeiros medran 934,6 millóns de euros, un 9,1% máis ata os 11.260 millóns de euros. Seguimos tamén coa nosa senda de endebedamento responsable. É ben coñecido que este Goberno sempre practicamos un endebedamento responsable. Obviamente, tras estabilizalo e reducilo nos años de crecemento, a pandemia provocou que fose preciso recorrer de novo a un endebedamento extraordinario. Iso sí, para 2022 reducimos a necesidade de endebedamento hasta 270 millóns de euros. Non obstante, o traballo previo é unha fortaleza para Galicia, pois ser a comunidade que menos incrementou a débeda desde 2008 sitúanos nunha mellor posición que o resto das comunidades autónomas. E non o dicimos nós, o din os datos. Quero lembrar unha vez máis que Galicia en 2008 estaba entre as máis endebedadas e grazas á xestión do Goberno agora estamos entre as rexións
menos endebedadas, como se pode apreciar no cadro asunto. Neste período pasamos de ter a mesma ratio débeda PIB que a media a estar 6,8 puntos por debaixo da media. Para que se entenda mellor o que representa este endebedamento, evitamos endebedar aos galegos en 5.847 millóns de euros, ou o que é o mesmo. Cada galego debe 2.167 euros menos que a media dos españoles. Como logo veremos, esta política prudente propiciará que os gastos financeiros baixen un 25%, un dato xa de por sí moi relevante, pero que o é máis se temos en conta que xa se situaron o ano pasado no nivel máis baixo nos últimos 25 anos e que, como acabamos de ver, aporta marxe de manobra para realizar rebaixas tributarias. Voltamos a baixar impostos. Ademais, aprobamos neste orzamento un paquete de medidas tributarias que colabora a baixar os impostos de novo aos galegos. Para o vindeiro exercicio, volvemos a rebaixar a tarifa autonómica do IRPF para rendas medianas e baixas, como xa fixemos no 2016. Rebaixamos un 10% o imposto de transmisións patrimoniais, o tipo xeral, mantemos todos os tipos reducidos para os colectivos prioritarios e seguimos co programa Impostos Cero no Rural. Baixamos o imposto de patrimonio coa intención de ir eliminándolo de forma progresiva, sempre que as circunstancias o permitan. E consolidamos a eliminación do imposto de sucesións para o 99,9% das herdanzas directas. Vayamos unha a unha. En IRPF, ao igual que no 16, voltamos a rebaixar a tarifa autonómica para as rendas medias e baixas. Beneficiaremos a máis do 90% dos contribuíntes. Galicia así reforza a súa posición como unha das comunidades autónomas con menor tributación para as rendas medias e baixas. No imposto de transmisións aprobamos unha rebaixa do 10%, pasando o tipo xeral do 10 ao 9%. Queremos reducir a tributación para as familias que adquiren unha vivenda favorecendo a dinamización do mercado inmobiliario, mantendo ademais o tipo reducido do 7% para a compra de vivenda habitual con límite de patrimonio, o tipo reducido do 5% cando a compra se realiza en zonas pouco poboadas, o tipo reducido do 3% para menores de 36 anos, persoas con discapacidade e familias numerosas e a eliminación deste imposto para estes colectivos se compran unha vivenda habitual nestas zonas pouco poboadas. Tamén mantemos o programa Impostos Cero no Rural, coa eliminación deste tributo para todas as compravendas de solo rústico, as transmisións totais ou parciais de explotacións agrarias e as agrupacións de fincas rústicas. Xa se teñen beneficiado deste programa máis de 102.000 galegos. No imposto de patrimonio bonificamos un 25% a cota. A nosa intención é que este tributo siga baixando, como dicía antes, de xeito progresivo se a situación económica segue a mellorar. O obxectivo é ir adaptándonos ao noso entorno, ao entorno da Unión Europea, na que os nosos socios da Unión Europea non contén este tributo. No imposto de sucesións mantemos as rebaixas para que Galicia siga entre as comunidades autónomas con mellor tratamento fiscal, para as herdanzas entre familiares directos e para os irmáns. Estas están exentas de tributación o 99,9% das herdanzas por vía directa. Dende 2016 xa beneficiamos a 566.000 galegos. No que refiro ao sistema de financiamento, como saben, é a partida máis importante dos recursos do orzamento consolidado da Administración Autonómica. Para o vindeiro ano, o total de recursos procedentes do sistema de financiamento baixa en 222 millóns de euros, ata 7.627 millóns de euros. Porén, incorporamos a compensación da liquidación negativa acordada no seno do Consello de Política Fiscal e Financeira do ano 20, por importe de 368 millóns de euros. Con esta compensación, os recursos totais acadan 7.995 millóns de euros. Pero he de dicir que, sen este pago extraordinario, as finanzas autonómicas teñen un grave quebranto, o que mostra a febleza e a necesidade de devolución do actual sistema de financiamento. Comparación co teito de gasto. Tal e como comentei ao principio da miña exposición, o importe total de gastos non financeiros acadará os 11.627 millóns de euros. O orzamento, por tanto, para 2022 é 52 millóns de euros superior ao teito de gasto non financeiro aprobado en verán. A razón, tal e como establece o artículo 12.2 da Lei de Disciplina Orzamentaria e de Sustentabilidade Financeira, é que se poden incorporar novos ingresos non previstos nese intre finalistas contemplados nos orzamentos xerais do Estado. Con este motivo, e basicamente por achegas de conferencias sectoriais con financiamento do mecanismo de recuperación e resiliencia que non se coñecían no intre de elaborar o teito de gasto,
se aumenta o teito de gasto nesa contía. Con estes novos ingresos, que non coñecíamos, como dicía, na elaboración do teito de gasto, o orzamento para o 22 se eleva a eses 11.627 millóns de euros. A evolución do gasto non financeiro, por tanto, é evidente. Acadamos a cota máis alta de toda a serie estatística. Pasando a este apartado de gasto, quixéramos salientar esta recuperación dos ingresos, este endamento responsable, a recuperación para os galegos do IBE de 2017 retido polo Goberno, e todo isto permite aprobar o orzamento galego máis alto da historia e reducir ao mínimo o gasto en xuros. Así disporemos deses 11.627 millóns de euros e reduciremos outro 25% o gasto en xuros da débeda, que quedarán en 74 millóns de euros. Se realizamos un análise por capítulos de gasto, pola clasificación económica do orzamento consolidado, por capítulos, o primeiro que quero reiterar é que temos que consolidar o orzamento de 2021, xa que, como xa dixen, para este orzamento non se conta co financiamento extraordinario COVID non consolidable. Por tanto, con esta consolidación de gasto, o gasto non financeiro medra nun 6,9%. Ademais, podemos diferenciar dous grandes bloques, como sempre, os gastos correntes e os gastos de capital. O gasto corrente, financiamento básico dos servicios públicos fundamentais, sigue apostando pola contención cun incremento de 4,9%, casi 3 veces inferior ao aumento de gasto de capital. No capítulo 1, e tendo en conta a ausencia dun fondo COVID, como deste ano, o incremento é de 4,9%, ata os 4.327,4 millóns de euros, o máis elevado da historia. No capítulo 2, aumentamos un 7% este gasto, fundamentalmente polo reforzo en partidas sanitarias e sociais. E no capítulo 3 queda reflectido o mencionado recorte de outro 25% nos gastos financeiros. Voltamos a reforzar os gastos de capital en casi 325 millóns de euros, máis dun 14,6% sobre o orzamento inicial consolidado, como o podedes apreciar na diapositiva. Desta forma, o vindeiro exercicio disporemos de 2.554 millóns de euros para investimento. E, de novo, facendo comparación, eliminando o gasto non consolidable, podemos falar do gasto social. Para o vindeiro exercicio, un ano máis, reforzamos tanto o gasto social, os servicios públicos básicos, o gasto social tradicional, sanidade, educación e políticas sociais, como o resto das políticas que tamén podemos considerar gasto social, como é o emprego, a emigración ou as políticas de igualdade. Será o máis elevado da historia de Galicia. En total, haberá 8.660 millóns de euros para a sanidade, o ensino e as políticas sociais e o emprego, cun aumento de 610 millóns de euros. Destinaremos á sanidade pública máis recursos que nunca, 4.583 millóns de euros, 269 millóns máis. Destinaremos ao ensino público máis recursos que nunca, 2.695 millóns de euros, 179 millóns de euros máis. E dedicaremos a políticas sociais máis recursos tamén que nunca, 987 millóns de euros, 126 millóns de euros máis. Por último, e non menos importante, dedicamos a emprego máis recursos que nunca tamén, 395 millóns de euros, 37 millóns de euros máis. Incluímos, como xa avancei, a maior dotación da historia para gastos de persoal, un total de 4.327 millóns de euros, un 4,9% máis en relación coas dotacións consolidables de 2021. Destinamos 84 millóns para facer efectivo o incremento salarial do 2% aos empregados públicos. É unha cantidad 2 veces maior para incluir os créditos que fan efectivos os acordos acordados coas organizacións sindicais na negociación colectiva e, sobre todo, para reforzar os efectivos no eido do emprego público, en especial dos servicios públicos básicos, concretamente na sanidade, educación e política social. Ademais, haberá importantes incrementos das dotacións de persoal, como dicía. Por exemplo, en sanidade, aumenta a dotación de prazas en 1.330 prazas nos cadros de persoal das institucións sanitarias públicas, destacando 501 prazas de persoal facultativo, 479 de persoal de enfermería e 162 novas prazas para o persoal residente en formación. Compartimos este incremento do financiamento este incremento do orzamento consolidado da Comunidade Autónoma co financiamento local.
Melloramos o financiamento local. Para 2022 facemos un esforzo orzamentario co financiamento dos concellos. Por unha banda, aumentamos 9 millóns ata os 147 millóns os mecanismos de cooperación local. E por outra, incrementamos en 72,3% o resto das transferencias ás entidades locais. Por tanto, nos orzamentos para o vindeiro ano, o financiamento local medra en 81 millóns de euros e acada os 488,6 millóns de euros, o que supón un 20% máis. É o maior incremento de recursos para entidades locais de toda a historia, que deste xeito determina que dispoñan da maior chega de recursos autonómicos tamén. Tamén melloramos e aprobamos un novo plan de financiamento para o Sistema Universitario de Galicia, como ben saben. Reforzamos o noso compromiso coas universidades. Orzamentamos a primeira anualidade deste novo plan e destinamos a ela 469 millóns de euros para o 22. Estes recursos supoñen 25 millóns de euros adicionais en relación a este ano, cun crecemento do 5,6% nun só exercicio. Mantemos e consolidamos o Fondo de Garantía de Infraestructuras Sanitarias, como en liña co reforzo dos investimentos anteriormente citado. Seguro que lembran que nos orzamentos do 21 incluímos por vez primeira un Fondo de Garantía de Infraestructuras Sanitarias de carácter plurianual, dotado con 105 millóns de euros na súa primeira anualidade. O obxectivo é blindar os investimentos necesarios durante toda a legislatura en hospitais e centros de saúde. Este fondo permitirá mellorar os nosos grandes centros hospitalarios, os hospitais comarcais e os novos centros integrais de saúde de atención primaria. Para o vindeiro exercicio, a segunda anualidade aumenta ata os 115 millóns de euros. En resumo, a Xunta vén de aprobar uns orzamentos para o 22, os máis altos da historia, que buscan trasladar ás persoas e ás empresas unha política útil, que apoian as familias e aos sectores económicos, con maior volumen de recursos da historia, que baixan de novo os impostos, que reforzan o investimento productivo, que inclúen máis dotacións que nunca para gasto social, que controlan a débeda co menor gasto en xuros, que modernizan os servizos públicos, que blindan as infraestructuras sanitarias e que permitirán superar os niveis de riqueza prepandemia para volver á senda de crecemento san. Uns orzamentos para pasar, como dicía antes, da reactivación á recuperación económica. Logo da aprobación do proxecto de orzamentos de Galicia para o 22 polo Consello da Xunta, o entregaremos ao Parlamento para a súa tramitación. E non quero rematar este privilexio que teño de dirixirme a vostedes desde aquí para que me permitan que no remate desta presentación ter de novo unha lembranza para o conselleiro Valeriano Martínez, o meu xefe e amigo. Valeriano foi capaz de pilotar Facenda autonómica e as contas deste país en momentos adversos para sacarnos da crise e encarrilar a economía galega. Encarrilar a economía galega na senda do crecemento san, no crecemento en estabilidade, para garantir os servizos públicos para as persoas, adoptando as medidas precisas para reactivar Galicia cando a pandemia o fixo necesario e deseñando as contas de hoxe que hoxe aprobamos para a recuperación de Galicia. Como dixen ao principio, estas contas son o derradeiro servicio dos moitos que Valeriano prestou a Galicia. Moitas grazas. Conselleiro, podería precisarnos na rebaixa da tarifa do imposto da renda do IRPF a rendas medias e baixas canto é a rebaixa exactamente que van notar os contribuintes? Pois non o podo concretar exactamente porque, como saben, a tarifa é unha tarifa especial por tramos. O que sí que lles podo concretar é o que dicía, que beneficia a máis do 90% dos contribuintes, por tanto, quedarán os tramos altos da tarifa non estarán afectados por esta rebaixa, e que sí que nos centramos entre os tramos baixos e medios. E que impacto terá esa rebaixa fiscal? Esperamos que teña un impacto en torno aos 60 millóns de euros. Todo o paquete fiscal? Non, só a rebaixa do IRPF. E o conxunto das medidas fiscais? O conxunto das medidas fiscais é que é diferente, porque eu teño en mente o impacto para os orzamentos deste ano. O impacto de IRPF de patrimonio non afectan aos ingresos deste ano, que están os pagos a contas pechados, senón que afectarán a partir do vindeiro exercicio. Neste ano o impacto roldará os 20 millóns de euros e para o vindeiro ano posiblemente teña derivas duns 80 millóns de euros, 60-80 millóns de euros.
Cambiamos. Sí, presidente. Eu quería saber si vostede está disposto a adiar esa cumbre de presidentes autonómicos para abordar a financiación autonómica, non? Un modelo de financiación autonómica. Despois da conversa que tivo esta mañá con Fernández Vara, creo que lle pediu precisamente adiar esa cita, tendo en conta o malestar que provocaron as súas palabras nos últimos días nalgúns dos participantes nesa reunión. Vamos a ver, en relación con ese asunto, yo no he hablado hoy con el señor Fernández Vara. He tenido una conversación interrumpida ayer como consecuencia que tenía que entrar en el plenario de su partido y que hemos quedado de cerrarla en los próximos días. En relación con esa cita, quiero decirles que el 2 de noviembre es una fecha que los presidentes autonómicos me dieron como la fecha que encajaba en todas las agendas. Por tanto, no es una agenda que he puesto yo, es una agenda que han puesto los presidentes autonómicos que tenían que desplazarse a Galicia. Quiero decirle también que el lugar para tener esta cita se eligió Santiago y no he sido yo, sino que algún presidente del Partido Socialista me recordó que ya tocaba hacerlo en Santiago y, como es natural, por mi parte invito a los presidentes autonómicos a que vengan a Santiago una vez que fuimos a Castilla y León, fuimos, creo recordar, a Asturias, a Zaragoza, Aragón, etc. Y, en tercer lugar, comprenderán que la posición en relación con la financiación autonómica es muy conocida por parte de los presidentes, que hemos constituido un foro desde hace años, los primeros, el presidente de Castilla y León y el presidente de Asturias, y posteriormente lo ampliamos a Aragón, La Rioja y Castilla-La Mancha. Hemos tenido reuniones con el Gobierno, estando en el Gobierno central el presidente Rajoy, y hemos tenido reuniones estando en el Gobierno central el presidente Sánchez. Por tanto, hemos mantenido siempre la misma reunión y nuestras posiciones son conocidas. Entiendo yo que las posiciones no tienen nada que ver con quién sea el presidente en cada momento. Por tanto, esto no es una reunión de partidos políticos. Si fuese una reunión de partidos políticos, yo no lo hubiese convocado. Esto es una reunión de presidentes autonómicos. Por tanto, esto no es una reunión de secretarios generales del partido autonómico en Aragón o en Castilla y León o en Extremadura. No, es una reunión de presidentes autonómicos, no de secretarios generales o presidentes de los partidos en las comunidades autónomas. Dicho esto, el presidente de Extremadura, he mantenido una conversación con él, efectivamente, me ha planteado la posibilidad de, manteniendo la reunión, hacerlo dentro de unos días. Estuvimos comentando esa posibilidad y entiendo que tenemos que tener la conversación ya de cierre una vez que tenga él agenda para trasladarla. En todo caso, esto tiene que ser un acuerdo de todos los presidentes autonómicos. Comprenderá que esto no lo puede tomar el presidente de Extremadura ni el presidente de Galicia bilateralmente. Tendré que hablar con el resto de presidentes, con el presidente de Cantabria, con el presidente de Castilla y León, con el presidente de Aragón, con el presidente de Castilla-La Mancha, porque son ellos los que han pactado que sea el día 2 de noviembre. Pero les reitero que, en fin, entiendo yo que, por lo que me ha dicho el presidente de Extremadura, esa cita no se discute, lo que se puede discutir es la fecha. Bueno, si a la mayoría de presidentes no le viene bien, pues buscaremos otra. Si a la mayoría de presidentes nos viene bien, pues se mantendrá el día 2. Presidente, buenos días. En relación a esta misma reunión, quería saber si algún presidente, además de Fernández Vara, lle trasladara esa disposición, ese interés en adiar esta cita, no caso da reunión da financiación autonómica. Eso por unha banda. Despois, non sei se me pode confirmar que mañá se vai a celebrar o comité clínico, que non estaba moi claro todavía que día ia ser esta semana, e se efectivamente poderemos ver despois desa reunión do comité clínico se os aforos voltan xa ao 100% ou digamos un pouco en que liña se vai avanzar. Moitas gracias. Sí, vamos a ver, en relación co comité clínico, probablemente se mañá, non podo confirmar se mañá ou pasado, o certo é verdad é que aprobaremos
no Consello da Xunta do próximo xoves, se todo sigue como está todo agora, o levantamento do estado de emerxencia sanitaria, e as medidas que adoptemos no Comité Clínico, xa sexa martes ou miércoles, entrarán en vigor o venres ás 00, como ven sendo habitual. E, por tanto, iniciaremos o próximo sábado xa con novas medidas de disminución de limitacións de aforo tanto na hostelería como noutras actividades. Por tanto, o momento exacto en que se celebra o Comité Clínico non van a ter ninguna relevancia no levantamento do estado de emerxencia sanitaria, que será o xoves, e no levantamento de restriccións de aforos que entrará en vigor ás 00 entre o venres e o sábado desta semana. En relación con outras chamadas de presidentes autonómicos, quero recordar, recordo ben, que tiven unha conversa co presidente do Principado de Asturias, donde me adiantou que o presidente de Extremadura solicitaría un aplazamento da xuntanza. Acabo de ler un teletipo a media mañá do presidente de Cantabria, onde el prefire manter o día 2 como momento da xuntanza. Bueno, eu reitero, se a maioría dos presidentes propoñen adiar esta data, o podemos ver, pero eu, en todo caso, non vou a tomar unha decisión, dado que estaba pactada previamente, antes de falar con todos os presidentes que me deron a data do 2 de novembro para reunirse. Insisto, foi a data que me deron os presidentes autonómicos. Con a maioría dos presidentes autonómicos non me chamaron ni me propuxeron o cambio de data, comprenderá que ata que fale con eles non poderei dar un cambio de data ou unha confirmación da data. En relación a este asunto, quería preguntarlle por que pensa que, por que cree que o PSOE ordenou as comunidades socialistas non participar nesta reunión de presidentes autonómicos. No lo sé. Cualquier comentario que le haga no será más que una especulación. Yo no lo sé. Lo que sí le puedo asegurar es que yo no di cuenta de esta reunión al Partido Popular, ni a la calle Génova, ni al presidente de mi partido, porque son reuniones que he venido manteniendo desde que soy presidente de la comunidad autónoma. Y las he mantenido con presidentes del Principado socialistas, con 2 de ellos, ahora ha cambiado, por tanto, con el anterior también, con presidentes de Aragón, con presidentes de Castilla y León, que también han cambiado. Nunca los presidentes autonómicos solicitamos autorización para reunirnos con otros colegas. No sé si a partir de la fecha hay algún partido que necesite solicitar autorización. Yo, desde luego, no lo voy a hacer. Otra cosa es que me reúna como presidente del Partido Popular de Galicia. En este caso sí. Pero yo no vengo aquí a representar a los intereses del Partido Popular de Galicia. Yo vengo aquí a representar los intereses de los gallegos, que son coincidentes con los intereses de los aragoneses, de los asturianos, de los castellano-manchegos, de los castellano-leoneses o de los extremeños. Por tanto, no lo sé. Yo no tengo, digamos, una explicación a esa información, ni tengo constancia fehaciente de que se haya producido. Muy bien, pues si non hai nada máis, agradecemos esta rolda de prensa extraordinaria do Consello e quedamos emplazados para o próximo xoves para manter o Consello Ordinario. Moitísimas grazas. Se hai algunha pregunta sobre presupostos, estou convencido que o Gabinete de Comunicación e a Consellería de Facenda quedan á súa disposición. Moitísimas grazas.